O día 2 de agosto arrancarán as festas do verán de Ribeira. O bailarín e coreógrafo Fran Sieira será o encargado de dar o pregón para inaugurar 5 días de celebracións con actividades para todos os públicos que buscan tamén dinamizar distintas zonas do municipio e non centrarse únicamente no malecón. Que non toda a actividade festiva se concentre na zona do malecón e do porto de Ribeira, senón que temos barrios que temos que seguir dinamizando, non? Como poden ser eses barrios de Bando do Río, das Avesadas ou da propia área do Concello de Ribeira, para que todos os veciños e veciñas se sintan partícipes destes festexos que son os máis importantes do verán en canto a número de atraccións, en canto a número de concertos e demais, non? Ademais das tradicionais verbenas con orquestras de primeiro nivel como París de Noia e Olympus ou grupos como Milladoiro, destaca como principal novidade a recuperación do combate naval durante a tirada de fogos de artificio. Día 2 é a París de Noia, o xoves día 3 a Orquesta Olympus, xoves, temos unha variedade de orquestas e actuacións bastante boa dentro do tempo que tuvemos para confeccionar estas festas. Tamén temos que anunciar que conseguimos realizar unha serie de concertos para a sesión Vermú os mediodías, o xoves, o venres e o sábado. Vamos a traer de volta para os fogos artificiais que se van para o espectáculo que se vai facer o domingo o combate naval, que é unha cousa que era tradición de aquí de Ribeira e foise perdendo e queremos recuperalo. Ademais da colaboración institucional e das empresas e veciños, aqueles que queiran facer a súa chega ás festas poden adquirir o libro coa programación por 5 euros. Agradecer tamén a colaboración da xente que pon a publicidade no libro, así como agradecer a Lesmes, que leva xa moitos anos facéndonos unhas portadas estupendas, buscando fotos antigas, e dicirlle a calquer persona que queira coller o libro das festas que o ten a disposición por o módico precio de 5 euros, que é un donativo que calquera pode dar de calquera casa, xa que non se pide polas casas, no Lustres Rivas. Estará a venda nas dependencias do Lustres Rivas e na biblioteca en horario de 9 a 2 e de 4 a 9, e os sábados só en horario de mañá.